Bueno, boas tardes a todos e todas. Hoxe a nosa terceira xornada da Semana de Educación. E hoxe temos o gusto de ter unha galega, por eso de facer patria tamén, non? Damos a benvida a Miriam Leirós, que nos acompaña neste terceiro día. Estamos encantadas de contar contigo. Moitísimas gracias por acceder. Tes unha xenda ocupada, seguro, a vir a Tomiño, e para nós pois tamén é un placer terte, non? Ben, nesta Semana de Educación tamén nos parecía fundamental tratar a temática do cambio climático e que se pode facer dende a escola para educar cidadáns de futuro, de presente, porque eu sempre digo que os nenos non son cidadáns de futuro, sino de presente, con dereitos, con dereito a participar, con participación, etcétera, pero tamén de futuro, para, bueno, pois para ter un planeta máis sostible, mellor, para crear conciencia, non? Eu creo que estamos todos e todas convencidas, os que estamos aquí, de que a educación é un piar fundamental para frenar o cambio climático, e, bueno, pois por iso quixemos contar con alguén como Miriam tamén nesta Semana de Educación. Vos falo un pouco da nosa ponente de hoxe. Miriam é mestra en Educación Primaria, é educadora ambiental e colabora en diversos proxectos colaborativos, autora de proxectos como Plastic Off ou Culture Eco, sí? Coordinadora en España para Teachers for the Future, no que eu lle decía que vaya asociación tan grande, con máis de 2.000 profesores en toda Europa, e me decía ela, me correxía, 2.000 centros adheridos a este proxecto, o sea que realmente é un movimento importante e esperanzador, diría eu, non? A clave que podemos facer desde a escola, como vos decía, para educar estes cidadáns do presente e do futuro, e ela tamén ten traballado en proxectos como ecocomedores. Nós tamén agardamos poder traballar en un proxecto así, bueno, o que son dende o Grupo de Desenvolvemento Rural tamén, comedores sostibles e de produto quilómetro cero, produto de cercanía tamén, recreo residuos cero tamén, que me parece super interesante. Tamén hai que non só poñelo no papel, nos libros, sino que na acción diaria do cole tamén fomentar ese residuo cero. E tamén, pois, por exemplo, outra cousa na que nós estivemos traballando tamén en Tomiño e moitos concellos amigos da infancia, como son os camiños escolares tamén, non? Super interesante. Bueno, seguro que ela nos vai a explicar moitísimas cousas sobre educación ambiental e que se poden aplicar nos coles, na vida diaria e na educación dos nosos fillos e fillas. Moitísimas grazas por estar hoxe aquí, Miriam. Grazas a vos. Bueno, pois moitas grazas a todos os que fixestes tempo para vir a esta xornada. Decíalle que, bueno, era un placer estar nesta xornada, sobre todo porque xa a Semana de Educación de Tomiño xa ten a súa zona e xa é un referente. Bueno, poder estar aquí e poder falar en galego, estar dando unha charla na terriña, pois sempre é moi agradable, non? Entón, quixen titular esta charla, vamos a darlle para comezar, perdón, un segundo. A ver. Agora sí. Ciencia, medio ambiente e sociedade. Pero antes de comezar a charla, xa que fixestes o esforzo por estar aquí, vou vos pedir un favor, que levantedes a man a 3 preguntiñas moi sinxelas. A primeira de elas é quen de vos pensades que o medio ambiente pode estar relacionado coa saúde das persoas? Vale, moi ben. Cantos de vos pensades que, ademais do medio ambiente, o medio ambiente pode repercutir positivamente ou negativamente na calidade de vida de nós, das persoas? E que podemos facer fronte do mesmo xeito según o noso poder adquisitivo ao cambio climático? Pois en relación ao noso poder adquisitivo, efectivamente faremos fronte a esta situación de diferentes xeitos. Pero vamos a empezar polo máis evidente, é dicir, todos sabemos que estamos nunha situación social de moitísima polaridade política, onde incluso hai quen se atreve a negar o quecemento global, non?
onde se venden fake news, onde se venden bulos. Entón, non podía empezar esta charla sin facer referencia explícita á ciencia, porque ante as fake news, os bulos ou os titulares morbosos para sesgar a información ou para facernos pensar de xeito que pode ser totalmente equivocado, temos que remitirnos á ciencia. E que nos di a ciencia? Dinos que o quecemento global, o cambio climático non é algo que vai a vir, é algo que xa está aquí. O IPCC, que é o panel intergubernamental de cambio climático, é dicir, é o conxunto de científicos de máis de 200 países que se xuntan para analizar os estudos, sacan diferentes informes cada certo tempo. Ben, esta é unha imaxe deste estudo. E se nos poñemos aquí, que non sei se se mirará, aquí temos o 2026, 2010, e vemos como empeza a liña vermella e como precisamente Europa, en concreto España, está nun alto risco. É dicir, todas as prediccións que xa se comentaban desde o punto de vista científico e que foron obviadas, pois xa están aquí, xa temos un montón de prediccións que se foron cumplindo. Polo tanto, a ciencia é irrefutable. Entón, agora, moitos destes negacionistas non din que, bueno, sí, pode ser que algo do quecemento global ou cambio climático exista, pero que non está claro, según eles, é que sexa pola acción do home. Vale, pois sí, tamén é pola acción do home. O sexto informe do IPCC deixa 4 cousas claras. Eu non vou a explicar todo o informe científico porque non son científica, precisaría moitísimo tempo primeiro para estudialo e poder transmitir as cousas como son. Pero sí que hai 3 cousas que me parecen que son moi sangrantes e que temos que ter en conta. A primeira é a inequívoca influencia humana. É verdade que houve outros cambios climáticos ao longo da historia, pero os outros foron cambios climáticos naturais. E agora xa temos probas de que este cambio climático chamase antropoxénico, é dicir, a partir dos anos 60, a explotación que houve de recursos, a queima de combustibles fósiles, provocaron demasiada emisión dos efectos de gases invernadoiro máis alá do que podía soportar a atmósfera. Por eso se produce este quecemento global. E é antropoxénico porque foi precisamente provocado polas persoas. O segundo punto non é de menor importancia e é que se están alcanzando puntos de non retorno, é dicir, que cada vez que se desfai un glaciar, pérdese e non se pode recuperar. E o terceiro é que canto máis sube a temperatura, máis fenómenos meteorolóxicos adversos se van producir. Isto que quere dicir? Que moita xente asocia cambio climático a quecemento global. Vai facer máis calor. Non, non vai facer máis calor. Os tempos da seca van a ser cada vez máis alongados e cando cheguen, que xa estamos mirando, as chuvias cando chegan son moito máis torrenciais. Non se poden aproveitar e fan moito máis destrozo que beneficio. E isto é o que supón o cambio climático, que os patróns climáticos como os coñecíamos ata o de agora non se corresponden. Por lo tanto, temos que estar vivindo nunha constante incertidumbre e adaptando as nosas vidas a isto. Pero entón, teremos que adaptar tamén a sociedade e empezar a ensinar de outro modo. Imos ver, entón, como afecta o cambio climático ás persoas, que é o que preguntaba antes, non? Se vos pensabades que o cambio climático afectaba nas persoas, na saúde, nas condicións de vida. Según as últimas alertas deste informe que vos comentaba antes, unha das primeiras consecuencias é o desplazamentos poboacionais. Estáse a falar agora dun novo concepto que se chaman refuxiados climáticos. Por que refuxiados climáticos? Porque se eu vivo nunha zoa que está en perigo de ser inundable ou ben, como se está pasando en algunhas illas do Pacífico, en que o océano xa enguliu directamente as illas, teñome que ir. Neste caso falamos de refuxiados climáticos porque están sendo acollidos por outros países, en concreto a xente das illas do Pacífico están sendo acollidos por Nova Zelanda.
pero moitos destes refuxiados climáticos despois non terán esta denominación, serán apátridas, porque se as illas están engolidas non teñen onde voltar. E aquí tamén moito dereito internacional está falando de que pasará con estas persoas, que dereitos teñen as persoas que non teñen terra. Pero, bueno, hai máis causas polas que a xente pode emigrar e non só ser refuxiado climático, sino tamén migrante climático. Hai escasamente un ano, non, un poquinho máis dun ano, estaba en Cabo Verde falando con campesiños e contábame que tradicionalmente botaban as sementes na terra en setembro, porque despois viñan as chuvias de outono e plantaban así o millo, adecuado ao seu clima, ou o que descoñecían do seu clima. Pero agora plantaban as sementes en setembro e non chovía en outubro, e non chovía en novembro, e as sementes secaban na terra. E isto que provoca hambrunas. Polo tanto, eu, se non me medra nada no meu chan, non teño verde, non teño millo, non podo tampouco animais, non teño nada no meu pobo, e emigrarei ao pobo do lado. Ou o que está pasando de cara a África. Suben ao poboado de arriba, seguen subindo e ao chegar botanse pateras. Non teñen nada que perder, porque non van a arriscarse a cruzar. Vale, pois esta é unha das consecuencias para as persoas. Claro, evidentemente, depende da miña carteira, poderei facer un refuxio un pouquiño máis seguro, pero a metade da poboación, ou máis da metade da poboación que non ten estes recursos económicos, pois terá que facer fronte como poida. A segunda consecuencia do cambio climático para as persoas é a reducción de poboación agrícola. Este ano bateuse récord de poboación mundial. Sin embargo, a terra fértil no planeta cada vez está sendo máis reducida, porque hai máis superficie árida onde non se pode sementar. Que vai pasar? Ou que está pasando? Pois que hai alimentos repartidos de xeito desigual e, polo tanto, haberá alimentos tamén de primeira e de segunda calidade, alimentos transxénicos con químicos para a población xeral e alimentos de boa calidade ecolóxicos para quen os poida pagar. Xa agora, se vos fixades un pouco nos precios do supermercado, o tema de ecoloxía xa se vende como casi un produto de luxo, cando non debería ser así, porque ao final todos teríamos que ter dereito a unha alimentación saludable, non? Ben, o terceiro son máis problemas de saúde. Se estamos un poquinho atentos ás noticias, todos os veráns, desde hai poucos anos, salen infeccións ou por picaduras de Zika, de dengue, de novos mosquitos que antes non chegaban a España porque morrían pola temperatura. Pero agora, co quecemento, cada vez máis especies non son invasoras, sino que son, pois eso, que nos fan sufrir máis porque o noso corpo non ten anticorpos e porque o sistema sanitario tampouco está preparado para enfermidades que non son comuns aquí. O cuarto sería riscos de conflicto. Hai moitísimas guerrillas que non chegan a nosa información, a que non chegan os telediarios da sociedade occidentalizada, digamos, porque son guerrillas que se entenden como menores, pero si tuviéramos en conta o número de poboación que se ve enfrontada, terían que estar todo o día nos titulares. E por que se enfrontan? Non é xa polos diamantes ou por os recursos naturais que podían estar. Moitos das poboacións e civilizacións de África estánse enfrontando agora mesmo por decidir de quen é o río que separan dous poboados, porque quen teña a posesión do río ten asegurado un ben. E, por último, un aumento severo da pobreza, pois porque o que dicíamos, non? É dicir, se eu reduzo o chan, a cantidade de chan fértil, se reducen as condicións mínimas para poder ter unha mínima calidade de vida, o chan seguro para poder ter unha vivenda se reduce, pois se incrementa o que chamamos a vaga entre clases, non? Entón, evidentemente, lamentablemente, aumenta esta diferencia social. Entón, co que quería chegar agora,
neste punto da conversa que vos teño aquí un mércores pola tarde era que non mirásemos o tema do aquecemento global e o cambio climático como algo disociado que só está nos ámbitos científicos do que nos falan de cando en vez cando ven unha Filomena ou cando pasa algo así, sino que sexamos conscientes de que é algo que está na nosa vida, que está aquí, que non nos falan tanto como deberían nos medios de comunicación generalizados, porque realmente isto asóciase sempre, como lamentablemente é así, a temas catastróficos únicamente, e que falta moita concienciación neste aspecto. Pero sin ir ao tema somente do cambio climático e do aquecemento global, imos falar do medio ambiente como ese espacio no que nós, como seres vivos, nos desenvolvemos. Porque supoño que sento unha semana de educación haberá aquí un montón de docentes, non sei se vos pasa, a min pásame, quedo aterrada que moitísima población infantil mira o tema do medio ambiente ou saír á natureza como que vai a un parque temático, xa non forman parte do medio ambiente, xa é algo como alleo e cando van a unha excursión ao monte, pois é como que vai ao parque acuático, fomos ao monte como se fora algo disociado das persoas ou como se a natureza non, o sea, esquecemos por completo que somos unha especie máis que se desenvolve no medio ambiente. E entón, que pasa co medio ambiente? Por que estamos con esta problemática tan ambiental? Pois porque levamos moitísimos anos e é que o tema medioambiental podemos tocalo máis aquí e agora e o cambio climático que falamos antes sería como algo máis globalizado e máis acuciante, non? Vale. Vou vos falar para que vos fagades idea de como todos o facemos mal, e isto non quere dicir que a poboación en sí teña toda a culpa, logo falamos da reparto de culpas, vale? Pero imos falar do día da sobrecapacidade da Terra, que é o que perxudica directamente a curto plazo o medio ambiente e a longo plazo provoca o aquecemento global. Se nós temos o soldo que cobramos o día 1, sí? Imos imaginar isto, tennos que render ata o día 30 de mes. Imos supoñer un día 30. Vale, temos que repartir aí este soldo para todo o mes. Vale, o día da sobrecapacidade da Terra é o día en que os recursos que se supuñan que tiñan que durar todo o ano se superan. Vale? É dicir, se eu empezo 2023 con un cupo de recursos naturais teño que estirar todos eses recursos naturais ata o 31 de decembro. Por qué? Porque senón estou vivindo dos recursos naturais de 2024 e así sucesivamente ata estar consumindo recursos naturais que lle pertencen aos meus fillos e fillas ou ás xeracións vindeiras. Este día empezou a medirse por primeira vez en 1970. Temos unha liña vermella moi pequeniña. Por que? Porque os recursos naturais chegaron ata 28 de decembro. É dicir, 3 días estuvemos vivindo dos recursos do ano seguinte. Pero, como vemos, isto foise incrementando ata teren, no 2021, chegamos ao 22 de agosto. É dicir, dende o 22 de agosto de 2021 ata que chegamos a 2022, estuvemos vivindo de recursos que xa non nos pertenecían a nós. Isto é o día da sobrecapacidade da Terra. Somente temos un pequeno retroceso no ano 2020. Por qué? Porque houve pandemia e estuvemos encerrados. Claro. Entón, despois, eu moitas veces preguntolle a xente, cal é a verdadeira especie invasora? Non? Entón, se todos vivísemos, o sea, o cómputo global é, como vos dicía, agosto, non? Isto supón que non consumimos os recursos da Terra, consumimos os recursos de unha Terra, 7. A menos mala noticia, non vou a dicir a boa, a menos mala noticia é que ainda non o fixemos, España ainda non o fixo tan mal. Nos chegamos a mediados de xullo, vale? Pero temos cousas ou países como Holanda, que o 12 de abril xa tiña consumidos todos os recursos. Se todos vivísemos como Holanda, tiñamos que necesitar 3 terras e media por ano. E isto xa é unha cuestión, xa non é unha cuestión ética ou moral, é unha cuestión de solidaridade interxeracional. É dicir, non somos herdeiros dunha terra, parece que é moi filosófico, pero é a realidade. E imos deixar a terra, somos seres efímeros e deixaremos a terra. De como a deixemos e o que consumamos, pois aí cada un que analice a súa pegada. Eu non estou aquí para
para botar moralidades nin nada disto, pero sí para ao mellor facer que ese clic faga algo no noso cerebro, non? Comecemos a plantexarnos as cousas de outro xeito. Ben, entón, a charla chamábase Ciencia, Medio Ambiente e Sociedade. E como xa miramos que había unha relación estreita entre o medio ambiente, entre o cambio climático e como nos afecta como sociedade, e dado que isto é unha charla sobre educación, temos que pensar, vale, que cambios vamos a facer para crear unha mellor sociedade, para non estar superando cada día o día de cada ano o día de sobrecapacidade da Terra. Que imos facer para poder deixar unha Terra un pouquiño máis amable ou menos áspera os que veñan detrás? Pois, bueno, a sociedade créase con educación, non? A cidadanía, pero non só educamos os docentes, a sociedade educa, os medios de comunicación educa e moitas veces os docentes temos que estar loitando contra todos estes fenómenos que nos restan, non? Por sorte, agora temos unha legislación, esa sei tamén que estamos fartos de que nos cambien as leis educativas e cando nos facemos a unha xa nos estén cambiando outra e que a ver se houvese por fin un pacto neste aspecto. Pero si é verdade que agora temos unha legislación que nos ampara. Que quere dicir isto? Pois que xa sabedes que temos recén estreada a LOMLOE, e que aí se fala de competencias, e inda que se quiso politizar esta lei, o certo é que fala de competencias porque así ven prescrito pola Unión Europea e tamén pola propia UNESCO e pola propia ONU. E cando falamos de competencias, fago un pequeno paréntese por se hai xente que non é docente. Eu resumo moi sinxelamente o que é unha competencia, non? Durante as miñas xeracións pasábamos moito tempo separando suxeito e predicado, pero despois non éramos capaces de explicar algo, vale? Entón, a competencias so é as habilidades, os coñecementos para aplicar o que aprendemos á vida real. Outro exemplo sinxelo, aprendíamos que os puntos cardinais eran norte, sur, este e oeste, pero despois salíamos á rúa e non sabíamos orientarnos, non? Pois isto das competencias, de ter unha boa competencia lingüística, unha boa competencia matemática para aplicar a vida real, isto é o que nos trae esta lei, que xa estaba antes, pero que ahora ven a animarnos a ensinar por competencias, e que trae a competencia cidadá. E non vamos a ler agora toda a descripción porque parece que estaríamos en clase, pero sí que me interesa moito que leamos a parte que está en verde e que nos di que temos que crear cidadanía para participar plenamente na vida social e cívica. E cando falamos de participar na vida social e cívica é tamén para axudar na gobernanza local, que xa sei que en Tomiño se fai moi ben, e tamén xerar cidadanía responsable, é dicir, que non podemos pensar, porque temos esquecido que vivimos en democracia e parece que vivir en democracia é ir a votar cada 4 anos, e que temos moitas cousas en democracia que nos dan este dereito de participar, pero tamén hai que ensinar a virtude de vivir en democracia aos que veñen detrás, porque estamos vivindo, como dicía ao principio, un momento de moita polarización, onde ás veces pensamos ou se parece que se esquece o que custou poder ter este luxo de democracia, non? Tamén o coñecemento dos acontecementos mundiais. Temos unha guerra ahora mismo e onte houbo uns terremotos, non? É dicir, non podemos manter as crianzas, os nenos e as nenas alleos a toda esta realidade. E temos que ter un compromiso activo coa sostenibilidade e un desenvolvemento dun estilo de vida sostible. Pois ben, teremos que educar de outro xeito para que os nenos e nenas, cando acaben a súa etapa primaria, teñan esta competencia cidadá. Pero claro, logo botamos a man a cabeza e dicimos é que non nos dá tempo, é que temos que explicar o mínimo común múltiplo, temos que explicar as potencias, temos que explicar todo isto, e ao mellor o que temos é que empezar a ensinar de outro xeito e empezar a meter todo isto que nos damos conta de que forma parte das nosas vidas, dende a alimentación, a enerxía, dun xeito máis transversal a través das diferentes áreas, non? Entón, traía un pouquiño tamén o marco da aprendizaxe para o século XXI que publicou a OCDE. A OCDE, como ben sabedes, é un organismo económico, pero tamén é quen nos tira das orellas cando nos di que os noruegos son mellores en comprensión lectora que os españois e todos estos, non? As famosas probas PISA.
Pois o marco da aprendizaxe de OCDE Learning Compass para 2030, aparte de falar destas competencias que vos comentaba, fala de 3 pilares fundamentais. O primeiro é traballar en educación desde a acción, traballar desde a reflexión, é dicir, facer e construir cidadanía crítica e que sepa anticiparse. E antes falábamos tamén destes fenómenos meteorolóxicos adversos que non nos permiten prever moitas cousas máis alá dunha semana e pouco máis. Entón, isto tamén nos lo ensinou a pandemia, non? Que tiñamos unhas asendas superapretadas, todo planificado, xa sabíamos como íbamos a facer todo o ano e de pronto tuvemos que aprender a vivir así, a golpe de noticias do que nos foran a contar. Pois ben, por que digo isto e por que traio esta folla deste informe? Porque todo o que digo gústame que este ben fundamentado. Non son ideas que eu saquei un día pensando, sino que é unha bagaxe de información, pero que moitas veces non se lou suficientemente para que chegase ata a cidadanía en xeral. E entón, se unimos medio ambiente, o que moitas veces se ten chamado educación ambiental, pero o asociamos directamente non educación ambiental, non evitar só a pérdida de especies, sino a manter a calidade da vida das persoas dunha maneira con un mínimo de dignidade e cun reparto equitativo, temos que falar de educación ecosocial, que é precisamente eso, é mirar dende a vida, dende as persoas, de que precisamos unha serie de recursos e de entender que ao final somos seres interdependentes, dependentes como especie e dependentes como sociedade, porque se agora pechasen todos os comercios ou todas as cousas que hai en Tomiño, teríamos un problema, non? Entón, cando asumimos que somos dependentes e que precisamos da peixeira e precisamos de outras profesións e que non é tanto un tema categórico, senón de relacións sociais, aí é cando cambia o noso chip e podemos entender como temos que aprender a relacionarnos de outro xeito. Tamén a Comisión Europea falou das competencias para a sostenibilidade, é dicir, de como nos temos que relacionar para ter unha educación, non só unha educación, sino un estilo de vida saludable, e a propia UNESCO falaba e deu moita formación neste aspecto. Que é o que pasa? Que non entendo como moitas veces estas formacións se dan en horario escolar cando son orientadas para profes, pero este é o problema que temos moitas veces. Vale, entón, se eu dicía, bueno, que se temos tantos contidos que ensinar en educación, se temos tanto que nos veñen prescritos no currículum e temos un curso escolar, como metemos todos estes contidos? Pois, como dicía, cambiando un pouco a forma de pensar e dándonos conta de que forman parte das nosas vidas. Así que temos que tamén levar a educación con acción e a través dos nexos da comunidade, como dicía antes. Como podo facer? Reducción do lixo. E eu pregunto, sabemos que agora moitas empresas están invirtindo tamén en este tema de que plástico 100% reciclado. Isto greenwashing, e dicir unha lavada de cara verde, non? Porque agora todos queremos ser moi ecolóxicos e as empresas as primeiras, porque se nos venden que son ecolóxicos e que son verdes, imos comprar mellor ese produto, porque en teoría todos somos boas persoas, non? Entón, se vou a favorecer o planeta, vou a comprar este en verde. Xa probei co alumnado que tuve hai 2 anos, cando nos colleu a pandemia, sabedes estes que autocompostable, estes plásticos autocompostables, vale, enterrámoslo 3 meses, despois de 3 meses seguía igual que estaba. Así que podedes facer a práctica, pero, bueno, se alguén o consigue, que me diga, por favor, que tipo de plástico era. Vale, como podemos non ter que reciclar? Pois non tendo lixo. Porque estaba moi ben esta formación ambiental o que nos daban nos anos 90 en que nos decían o colector amarelo para o plástico. Pero es que estamos no ano 2023 e seguimos igual, o amarelo co plástico. E sabedes o peor?
que todo o que botamos ao colector amarelo nós pensamos que se vai reciclar, porque temos esta boa fe e porque somos boas persoas, entón facemos ese esforzo de separar, que non moitos decimos reciclamos, non, ti non reciclas, ti separas, despois xa se mirará se recicla ou non. Entón, como somos unhas persoas de boa fe que queremos que facelo todo polo planeta, separamos e botamos o colector amarelo e botamos o cartón no azul, etcétera, etcétera. Pero que din os datos despois? Que solamente se reciclan un 30%. Por qué? Porque nin todos os plásticos son reciclables, nin neste proceso de trazabilidade todos chegan ao seu punto, etcétera, etcétera. Onde acaban o resto? 40% nos vertedoiros e un 30% incinerados. Que podemos facer entón? Evitar ter ese residuo, porque así xa non me preocupo de cores, nin siquiera, non? Como podemos involucrar os nenos e as nenas nisto? Pois informando de como se tramitan ou como se xestionan os residuos na nosa localidade. Temos vertedoiros, temos incineradora, como serán, vai con outra empresa máis grande, que se fai coas aguas pluviais, como se fai as depuradoras, todo isto. Solamente se informamos os nenos e as nenas de que todo isto require un proceso, de que ademais os nosos impostos van aí, o tema monetario axuda moitas veces a convencer, tamén é verdad. Entón, se os impostos van aí, etcétera, se informamos deste xeito e poñemos problemas de matemáticas con porcentaxes deste aspecto, xa estamos integrando isto no currículum. Porque, ademais, todo o que levan os nosos alumnos e alumnas é de difícil xestión. Mirad, a mí que me gusta moito ir a pasear pola playa, e o yoga que fago ir a pasear, o 3 de xaneiro deste ano encontrei unha botella de Lixivia Mar. Moitos de vos estaredes familiarizados porque esta empresa foi moi famosa. A sorpresa para min foi cando lle din a volta. A data de fabricación fora en 1971. O mellor aí non a vedes ben, pero por se non me creídas, trúxena, e ando con ela, porque se vedes é que perdeu un pouquiño a cor, pero se lle atopamos un tapón, podemos seguir usándoa. E esta botella foi creada cando eu non era ningún proxecto dos meus pais. E vai a seguir seguramente a moito máis tempo que cando eu morra. Entón, xa non é que deixemos aquí lixo para os que veñen detrás, é que o lixo que deixaron outros só estamos comendo nós. E isto é o lixo que levan os nosos nenos e as nenas aos recreos, non? E como vemos, se miramos as palliñas, son 100 anos. E temos todas estas cantidades que vemos que nos van a superar con moitísimo tempo. Xa non nos a nos fillos e netos e bisnetos e aquí seguirán. Entón, temos que empezar a educar non con R de reciclar, sino con R de reducir. Porque mellor non precisamos tanto, pero precisamos mellor. Precisamos menos, pero mellor. E o mellor hai que recuperar precisamente eses estilos de vida de calidade, non? De apreciar o tempo, de darnos conta de que non por levar pois eso, nin sequera están ben alimentados, e que o peor é que podemos aforrar tempo, pero que nin sequera están alimentados ben os nosos nenos e nenas, non? E como fixemos, e como propomos en Teachers for Future Spain, que é esta asociación que está por todo o mundo e que tratamos de facer elevar estas cousas ao currículo nas aulas, pois levamos con matemáticas, e facemos estatísticas, e facemos gráficas, e ás veces simplemente sumamos, e hai un responsable que se encarga todos os días de facer o reconto e nunca en negativo, non amonestamos os nenos que traían e as nenas que traían plástico, porque ao final moitas veces non o deciden eles, non? Pero sí reforzamos en positivo quen non trae lixo. E, vedes que este é un programa que ademais non só se leva en infantil, hai institutos e incluso hai moita xente de outras etapas educativas non obligatorias que o levan a cabo. E que antes dicía tamén o de recuperar os ciclos dos tempos, e antes, igual que falei de Cabo Verde, é que decía, as sementes botábanse nun tempo, e a comida de temporada é tamén no seu tempo. Sin embargo, agora xa miramos que temos amorodos en xaneiro e fresas en febreiro nos supermercados. Isto é ir contra o tempo totalmente natural. O custe e a pegada ecolóxica que ten isto e para as nosas vidas é bestial. E o mellor hai que voltar a ensinar estes ritmos naturais, porque se a natureza
ten este ritmo sé por algo, e ensinar tamén que cada proceso leva o seu tempo. E como podemos facer desde as aulas? Pois, se traen plátanos, mandarinas e todas estas froitas, poñemos en... foi o que fixen, que facemos moitos de nós, e que non é nada original, que podedes facer, pero que, ademais, podelo levar a un montón de materias. Pusemos en marcha un proceso de compost que nos permite en infantil, en primaria e en secundaria analizar os invertebrados, porque quitamos de abaixo o queixón e aí salen miñocas de todo tipo. Así que temos unha clase de ciencias naturais en vivo e en directo. Podemos tamén analizar, si estamos en secundaria, química, analizar a temperatura, como sube isto según a descomposición, si hai que botarlle máis cartón porque está demasiado ácido, a ver como está o pH, podemos leválo a clase de ciencias. Pero eu tamén o levei a clase de lingua española, e por qué? Porque facíamos o diario da horta e o diario do proceso da compostaxe, e así aprendemos a redactar máis alá da que hiciste estas vacaciones, non? Entón, que facemos despois con este compost? Levámoslo á horta. E aí sí que temos outra vez matemáticas, porque hai que medir os bancales, a ver que queremos sementar, canto terra necesita, quen vai regar, quen non vai regar, que vai a ser responsable, e que podemos plantar? Espera, en que mes estamos? Non podemos botar o que nos apeteza. E despois o premio, non? Cando os tomates é trampa. Nunca chegamos a coller tomates porque os tomates danse máis no verán e xa non había escola, pero si chegamos a ter leitugas e amorodos, e fixemos bocatas vegetais que preparaban elos e que escribían as receitas e que despois merandábamos. E así temos un proceso integral que podemos levar en todas as clases e onde eles están aprendendo ritmos e onde tamén se dan conta de canto traballo bota ter unha leituga. Así que despois, inda que vexamos a superoferta, non collemos tantas, collemos as que precisemos, porque se despois van a ir ao lixo... Vale, este era un exemplo, non? Vamos a ir coa descarbonización. E a descarbonización, outro exemplo que lle chamei aí a aprender facendo, é que a cantidade de nenos e nenas que son transportados a diario en vehículo propio é bestial. Igual aquí non sei como é en Tomiño ou polas parroquias colindantes, pero bueno, que me ten coincidido ir ao médico a primeira hora da mañán e iso parece Nova York, non? Para a cantidade de coches que paran e baixa un... Primeiro, que estamos restando autonomía aos nenos e nenas, que xa non saben facer nada por si mesmos, porque están acostumados, están afeitos ao que deixemos na portiña e collelos alí. Iso é o primeiro que lle estamos restando iso. O segundo é que estamos carbonizando totalmente os entornos escolares. Nós tivemos un proxecto de ciencia cidadá onde se medían os niveis de CO2 nas horas puntas de entrada e saída dos centros, e se as familias soubesen a cantidade de CO2 que hai nesas horas e o mal que fai para a saúde, pois seguramente buscaríamos outras formas de transporte, non? Eu tuve un curso en que todos dicían que viñan en coche e o que fixemos foi buscar as distancias máis longas en que eles vivían, xa non digo na parada de autobús, das súas casas, collemos o Google Maps, marcamos a distancia e fomos percorrelo. E sabedes que atopamos que a distancia máis lonxa na da casa era a 14 minutos. Quen non pode caminar 14 minutos? Claro que estamos despois que temos un problema de obesidade que nos está avisando a ONU da obesidade infantil. Entón, bueno, aquí fixemos exercicios de xeografía, de tempo, tamén en matemáticas, etc. Pero que o que quero dicir é que vivenciar todo isto con eles é o que lle fai a eles cambiar de opinión, non? Ou despertar outras inquedanzas. E agora imos co consumo. Dicíamos antes, ou comenzaba antes, cando estaba comenzando a charla, falaba deste, bueno, despliegue mercantil dos anos 80, 70, 60, casi 60, cando empezou todo o tema do petróleo e cando empezaron a todas as empresas a convencernos de que se non mercábamos todo o que estaba de moda, non éramos modernos. Pensade que nos anos 80 inventouse o yogur de Galleta María. Non pode haber nada máis artificial, pero tiñamos que ser modernos e mercalo, non? Entón, ao mellor temos que pensar se todo o que mercamos de verdade o precisamos, ou se estamos caendo nesta rolda de hámster en que traballamos e nos venden e mercamos porque pensamos que ten que ser así.
Entón, hai que educar en consumo crítico e cando imos ao supermercado, estas son fotos feitas por alumnos meus, vale? Onde temos produtos de Perú, de México, de Brasil, e cando eses produtos chegan á nosa mesa, a pegada que teñen ecolóxica polo transporte dende onde se produciron ata onde se consumen é bestial. E ademais que, bueno, non sei se hai jengibre en España, ainda non estudiei, pero sí que hai aguacates e que hai mangos en Málaga, e tamén temos laranxas en Valencia, pero despois as que se venden máis son as que veñen de África. Entón, claro, despois temos problemas porque a todo o mundo non lle rende. En fin, que quero dicir con isto que despois incluso hai cambios sangrantes en que temos isto máis aberrante que eu atopei, e unhas peras que se cultivaban en Sudamérica iban a empacarse, digamos, a China para venderse despois en Estados Unidos. É dicir, xa isto foi os viaxes de Willy Fogg das peras. Cando chegaron ali teña medio mundo recorrido, non? Que podemos facer con isto cos alumnos e coas alumnas na clase? Calcular os quilómetros. Ensinamoslle, por que non lles ensinamos a ler as etiquetas e todos os produtos que consumimos teñen made in, feito en? Ademais, podemos incluso estudar os mapas, estudiar xeografía e ver onde se fabricaron os diferentes produtos e facer tamén pirámides alimenticias. Canto estamos consumindo, de que e canto di que é unha dieta saludable que teño que consumir? E aprender sobre todo a iso, a ler as etiquetas. Porque despois, se analizamos, e esta é unha ficha que elaborei para unha clase que tiven, e fixemos un análise da roupa. E é verdad que os nenos e nenas crecen moito e de un tempo a outro podenlle quedar a roupa pequena. Tamén vos digo que na adolescencia son auténticos expertos de customizar, porque como non queren repetir modelito, aprenden a cortar, pegar e tal, cando poden e cando teñen necesidade. Cando se lles compra a menudo, non teñen necesidade de pensar máis alá. Entón, un análise que fixemos foi pensar cando foi a última vez que pusemos aquela camiseta que nos costou 6 euros, pero como nos costou 6 euros, pois o mellor tiña 4, e xa non me lembro da última vez que a puxen. Porque merqueina e puse unha un día. E non digo só os nenos e nenas. Aquí, o que este libre de pecado, non? Pois supoño que todos caeríamos en algún destes males, porque ademais é moi difícil non caer. Se nos inventan o Black Friday, o Cyber Monday, as rebaixas, o día de tal, o día de cual, como non imos caer? Ninguén é de pedra. Así que, bueno, fixemos este análise e tamén fixemos o análise dos prezos, de como podía costar unha camiseta 6 euros, si había que restar de aí o cálculo de transporte, o que cobraba a dependienta ou dependiente, entón cando os custes de produción, entón canto se lle pagou a persoa que fixo esa camiseta. É tamén unha cuestión de xusticia social, non? Entón, aquí chegamos a ese término de ecosocial, do término medio ambiente xunto coas persoas. E outra cousa que fixemos e que pusemos de moda para nos centros educativos foron as ecoauditorías. E era algo tan sinxelo como pedir ao Concello os gastos en luz, non en euros, porque despois co bagaxe que hai nestes prezos é imposible, pero sí se pode analizar os kilovatios que se consumen e facelos responsables de pechar as luces que non estegan acesas cando baixamos ao patio e que as ventás queden fechadas cando baixamos ao patio. E se todos somos responsables e comparamos coa seguinte factura, dámonos conta do forro enerxético e económico. Para que? Para o Concello que paga a luz dos centros educativos? Sí, pero para toda a comunidade, porque todos nós nos servimos deses servicios. Entón, chegamos a incluso algún centro educativo propuso incluso un cambio de enerxía e por placas solares, e que non é sinxelo, e tamén vixiar consumibles. Unha cousa que facemos sempre mal todos os profes é que pedimos todo o material ao principio de curso. E mandamos pedir un compás. E un compás que só se usa en 2 semanas de xeometría. Sí ou non? É un xogo de reglas que só se usa 2 semanas. Por que non empezamos a pôr nos centros educativos bancos de materiais, donde nos repartamos cando dar a xeometría de maneira que se poda coller os compases e devolver, e coller as reglas e devolver. E todos estes centros educativos que teñen chándales institucionalizados, por que non os donamos cando non, se outro de outro cole non o vai a querer?
como non teño un irmán pequeno, por que non empezamos a facer isto? Pois porque a mellor a ninguén se lle ocurreu, pero estou vos dando ideas, vale? Eu intentei incluso poner en marcha un banco de disfraces para o Samaín, porque claro, que foi de momia, non quere ir de momia ao ano seguinte, pero podemos facer un intercambio, porque non ten ningún sentido estar comprando disfraces para poñer nunha xornada escolar dun día. E este é un consumo, e é unha hiperproducción, e é un hiperlixo que non nos leva a nada, e consiste simplemente en cambiar un pouco con esa R de reducir. Vale, outras actividades que podemos facer e que temos en conta é tamén o tema da auga. Dicíamos que as precipitacións agora non son constantes, verdade? Temos secas durante máis tempo e cando veñen aguas torrenciais, que moitas veces non se poden nin aproveitar. Por que cando estudiamos ciencias sociais ou os mapas non estudiamos tamén os mapas hídricos? A diferencia desigual que hai de auga en diferentes países para xerar esta empatía. Porque moitas veces a min, cando me din por España adiante, mujer, tú que problema tienes en Galicia, si sempre llueve? Bueno, sí, pero a auga non chega da chuvia realmente a miña villa, non? Hai un proceso de canalización e hai un proceso de aforro, e tamén xa tuvemos restriccións de agua este verán. Entón, analizar que temos un ben que é o principal ben que necesitamos é a auga, e analizar, por exemplo, canto conleva un cultivo de augacate, e se leva o mesmo que regar un campo de golf, canta auga se ten que botar nun campo de golf para que este así de reverdecente, ou canto auga se precisa para producir unha camiseta, ou canta auga se desperdicia se non fechamos a billa mentras lavamos os dentes. Todos estos son datos que se poden levar ás aulas. E aquí só un mapa significativo porque non podía, de verdade, perdoádeme, pero non podía meter a coletilla da carne. Porque estamos escoitando cada vez máis isto de que hai que reducir o consumo da carne. E que non é un tema de macrogranxas, sí, macrogranxas, non. E que é un tema de que producir un filete custa 15.000 e pico de litros de auga, mentras un vegetal custa 114. Entón, inda que se quera politizar por isto da información, as fake news, etc., vale, remitámonos sempre á ciencia. É unha cuestión de pura ecoloxía. Así que, como educamos para a participación social? Con todo isto que fixemos, eu daba algunhas pautas e algunhas cousas de poder levar á aula, pero tamén asociaba isto á participación activa da infancia, é dicir, a que seran eles os que podan participar dun xeito activo, reducindo o lixo, camiñando polos espacios que teñen que percorrer hasta o centro educativo, promovendo cambios de hábitos nos centros de consumibles, etc. Pois teño que pensar que hai na miña localidade facer propostas e podolle propoñer ao alcalde ou a alcaldesa que se mellore este espacio, ou felicitar porque este xa funciona, ou ben estudiar un ben común que non estea suficientemente valorado e polo en valor, porque temos moitas veces cousas das que non somos conscientes dese privilexio e o mellor hai que ensinar aos nenos e as nenas que poden pôr en valor eses espacios. Antes contaba a alcaldesa que ten aquí, Tomiño, un aula de estudio que é autoxestionado. Pois non sei se todo o mundo é consciente da riqueza e o valor que ten ter un espacio público que a cidadanía poda botar man cada vez que o precise. É un privilexio e moitas veces non pomos en valor todas estas cousas. Así que podemos pensar e facerlle pensar ás nenos e ás nenas como melloro eses espacios ou como os pomos en valor. Isto non o invento eu, isto xa o promove UNICEF, da participación na gobernanza local, e tamén o propio Consello Europeo fala de facer proxectos participando activamente cos nenos e as nenas. Así que temos que recuperar o concepto de ben común. Non é que se aforren impostos municipais, non é que se aforre auga e inda que en Galicia sempre chova, senón un concepto de ben común que está totalmente esquecido. É un concepto de ben común que é tan sinxelo como que se melloro a miña contorna, todo mellora. O mellor non teño que buscar grandes cambios, pero sí facer un pouquiño aquí, a pé da casa.
E xa remato, non sei como vou de tempo, tratei de falar moi deprisa porque tiña moitas cousas que contarvos, vale? E remato con esta frase, e é que se planificas para un ano sementa millo, se planificas para unha década planta árbores, pero se planificas para unha vida, educa persoas. Nada máis. Moitas grazas. Agora deixamos para a rolda de preguntas, ¿non? Fenomenal. Sí, hola Miriam, muchas gracias. No hablo gallego, así que te tengo que preguntar en español, en castellano. Lo primero, agradecerte la charla, me ha encantado. Como profe de ciencias también comparto todo, absolutamente todo lo que has dicho, pero me surge una duda porque con mi alumnado me cuesta mucho darle respuesta y es si has conseguido alguna técnica o alguna estrategia para trasladar la importancia de trabajar, la importancia de la reducción de emisiones para luchar contra el cambio climático, teniendo en cuenta que ese tipo de contaminación no se ve. Porque trabajar el ahorro de agua es sencillo porque vemos cómo el agua se pierde por el grifo, pero la reducción de emisiones derivada, por ejemplo, del ahorro de energía, sí, a mí me cuesta mucho sensibilizar en este aspecto porque no se ve. Claro. Bueno, hai dúas cousas que eu, ou dúas estrategias que eu levei a cabo, porque, claro, é moi fácil falar así, nós que somos adultos, podemos ser máis conscientes, entendes ben, non? Conscientes de toda esta problemática, pero claro, os nenos e nenas, e sobre todo os adolescentes, teñen outras inquietudes, entón, tes que baixarte a trinchera, como digo eu, e o que fixen foi buscar estas previsións do cambio climático nos terreos onde eles vivían e entón atopei que non o sabía que en 2100 o Grove e a Toxa, que son dous lugares de aquí que ti non coñeces porque non eres de aquí, pero moi famosos aquí, que quedarían mergullados baixa a auga, non? Entón, claro, cando eles miraron que sitios que coñecen que van visitar quedarán mergullados baixa a auga, xa se dixeron, isto non é algo do oso polar, sabes que tiña ali un cachiño de xeo e que me daba pena, non, isto é aquí que vai pasar, que é aquí. Entón, iso, xerar esa empatía, digamos, coa realidade que eles vivencian, non? Buscar un fío de conexión. Iso é o primeiro. E despois, sí que é verdade que as emisións do CO2 é moi difícil e eu unha cousa que digo sempre é que ollos que non ven, corazón que non siente, se fora isto en vermello estaríamos todos tirándonos dos pelos e aterrados sin poder dormir pola noite. Pero sí que hai varias webs onde se pode ver a calidade do aire. A EMT, a que nos predí o tempo, ten unha sección da calidade do aire e é moi interesante porque fai unha idea aproximada, vale? E despois hai outras páxinas, o satélite Copérnicus, que fai fotos tamén, e é a que nos manda a veces estas fotos cando se están desfacendo os glaciares ou cando se está derretendo os polos, vale? E tamén son moi significativas, pero para min a que maior funcionou para que poderan visualizalo é o tema da calidade de aire. Non é o mesmo que das emisións, pero evidentemente a calidade de aire empeora canto máis polución hai. Entón, por se che vale. Sobre todo tamén, buscar un fío, o máis importante é buscar un fío conector cos estudiantes, non? Que non sexa algo máis que lle vou a impor, sino que, mira, é que este é o teu futuro, é que a min quedan non sei canto, vale? Da igual, pero cando eu fagolle calcular moitas veces os anos que terán en 2026 ou en 2030 para que se poñan nesa situación, porque ao final é a súa realidade e é o que van a afrontar. Moitas veces tamén se di que serán as xeracións do futuro os que van a salvar o mundo, non. Como esperemos a que eles se poñan e que non hai tempo, 2026 é pasado mañán. Non temos tempo de que estes se incorporen á vida, non? Como non o resolvamos nós, como non lle pidamos aos nosos gobernantes, aos políticos, ás empresas que tomen medidas dentro do máximo que poidan, porque nós como a cidadanía temos certa responsabilidade, pero hai outra responsabilidade que teñen que facer as empresas e os que fan as leis de cambio climático, etcétera, etcétera. Entón non poden ver isto como unha imposición máis, sino como algo que
que non teñen esta responsabilidade de cambiar o mundo ni de melloralo, pero sí de aprender dos nosos erros, porque nós faremos o que poidamos, pero os que herdan son eles. Pois vou a facer unha pregunta eu, mentes tamén. Podedes me dicir cando sodes docentes aquí? Un montón. Bueno, pois non sei se isto polo menos aclarou alguna, para que non se mirase isto como un contido máis que hai que levar, non é, ala, teño que dar a clase de matemáticas, a de ciencias, a de tal, e ainda por riba isto, non teño tempo, non? Senón que se mirase unha forma de metelo polo medio relacionado para que teña eso, ese aspecto competencial, pero sobre todo para que eduquemos de outro xeito. Hola, Miriam. Pois parabéns pola charla, porque, bueno, estou super enganchada e sigote nas redes, me encanta pois esa política que marcas, me gustaría, obviamente, que os mestres a seguiran. Bueno, eu son aquí a Concelleira de Medio Ambiente, bueno, agora pensando pois nunha dúbida, creo que xa plantei tamén noutras xornadas, eu creo que cando traballamos cos nenos, eles sempre o entenden, sempre entenden. Eu creo que, non sei, se chega un momento que desconectan diso que aprenderon e como que lle deixa de preocupar. Porque é verdade que eles participan en todo o que ten que ver co medio ambiente. Aquí, cando temos pois os plenos infantís, pois sempre está o medio ambiente no medio, sempre reclaman, pero eu creo que se cansan. Non sei se pode ser pois porque miran que é algo imposible, e que tiran a toalla cando ven que, pois vale, eu vou a miña casa e nadie me fai caso, e tiran a toalla. Non sei se falta o mellor esa conexión cas familias tamén, aínda que sei que é moi difícil desde o colexio pois conectar en todo cas familias, non? Xa é bastante difícil o mellor levar o que a educación en sí do neno e a súa evolución como para pedir algo máis, pero non sei, como ves ti? É verdade que ás veces falta esta conexión coas familias, pero non é porque as familias sexan culpables, é que a sociedade non está suficientemente informada destes temas, non? Eu penso que hai unha desinformación intencionada, pero non quero ser conspiranoica, vale? Entón, é que parece que poñer o foco de culpabilidade en alguén é moi sinxelo, non? É dicir, non é que as familias non fan a súa parte, pois non fan a súa parte, pero que os medios de comunicación xeralistas non falan disto. Entón, por que vamos a pensar que é tan importante? Sí que é certo que os nenos fan unha boa labor concienciadora, porque por exemplo, neste programa que dicíamos de residuo cero, no? Recreo residuo cero, moitas veces eran os nenos e as nenas as que decían non quero llevar máis bollicao, quero llevar bocadillo. Entón, iban a mercar o xamón, o queixo, o que quixeran, e xa había unha conciencia. Estas familias que nunca pensaran nesto do lixo xa empezaron a plantexarse algo, non? Non é un paso tan grande, pero sí, non é un paso tan grande en medicións de CO2, pero sí é un paso actitudinal moi importante na cabeza. Que pasa tamén? Que se ti estás todo o día dando unha serie de consignas e ves que quen o ten que facer non o fai, desespéraste, non? É dicir, hai unha cousa que se chama, non sei se coñecedes o término ecoansias. Ecoansias é que ti tes toda esta información, sabes o que vai pasar e ves que non se están tomando as medidas para que isto se free. Entón, que me pasa a min, que estou tratando de superalo? É que se me esquezo un día a bolsa do supermercado, síntome fatal ata por ter que mercar outra, porque evidentemente, bueno, tal. Isto é o canse, e logo teño que pensar, bueno, a ver, Miriam, relájate, non é de Resol, non? É dicir, a miña bolsa comparado con Resol é insignificante, pero claro,
Se eu penso así todos os días non estou facendo nada, teño que facer por lembrarme de levar a bolsa, e teño que facer por coller transporte público sempre que o haxa, e teño que facer por comer de proximidade e favorecer o comercio local, e teño que facer por levar unha vida o máis sostible e máis ecosocial posible, porque se tamén nos modificamos os nosos hábitos de consumo, e agora se me estou enrollando por outro lado, vale? Quero dicir, se as empresas ven que nós temos conciencia e en vez de mercar tonto por Amazon, baixo a mercería de embaixo, que deixo a riqueza na miña contorna, non? Van facer por apostar por outros modelos de consumo, pero iso temos que facelo nós. Con isto, xa sei que me enrollei un montón, pero bueno, que é normal que os nenos e as nenas se cansen. Tamén nós nos cansamos moitas veces, non? Chegamos a veces despois dunha xornada laboral e queremos poñer calquera cousa para desconectar. Non é sinxelo. Ola, eu non son docente, son nai, traballo en educación digital. Unha cousa que me interesa moito é saber se ti no teu centro ou nos centros onde vas plantando un pouco estas sementes, non, de remover as conciencias, se ten adherencia suficiente por parte do resto dos docentes. Quero decir, se realmente é un proxecto de centro o que conseguides facer, o que consigues mover, ou quedas en illas Miriam ou Rosa ou Mateo? É o que quero saber un pouco. Pois hai de todo. Hai centros que están completamente concienciados e que fan un proxecto de centro integral e hai centros que poden levar moi mal que ti trates de facer algo diferente. É así, lamentablemente é así, pero que non por ser docentes temos un pensamento, quero dicir, ti cando tes a túa carreira non tedes por que ter conciencia ecosocial, tes unha formación, tes un título, pero ao mellor non tes esta formación e ao mellor alguén pode pensar que vas de salvadora do mundo, vale? Pasa, pode pasar, pero tamén temos exemplos de todo o contrario, de incluso varios centros traballando de xeito comunitario, con concellos, poñendo en marcha camiños escolares, con incluso temos experiencias en Madrid de merendas colectivizadas, é dicir, o día a Semana da Froita, que tamén sei que se fai aquí, pero cando digo merendas colectivizadas é que cada frutería local envía a froita para ese centro, de maneira que todo o que se consume é local. Entón, hai proxectos super interesantes que se fan, pois hai un que pon semente e despois se van sumando, e hai un que é illa, é un valiente, unha valente que sigue aí como illa, e hai de todo, pero o tema é seguir, sobre todo porque temos a información científica que nos di o que nos di. E non é sinxelo tampouco, claro. Bueno, pois se non temos máis preguntas, eu creo que damos as gracias a Miriam Leirós por estar hoxe en Tomiño, e mañán esperamos a Nino Cervera, que está aquí, que mañán vai a estar con nós tamén dándonos unha charla interesantísima, así que moitísimas gracias, Miriam. Gracias a vos, gracias a todos. Mañana te esperamos, Nino.